Bueno, boas tardes a todas e a todos. Primeiro presentarme, como ben dixo, veño da Facultade de Bioloxía, eu son ecóloga, entón recollendo un pouco as palabras de Álvaro, non vou dar aquí unha clase magistral de matemáticas, nen ensinarvos o uso excepcional de R, senón que vou explicar un pouco como ferramentas como R son moi útiles en ámbitos da ecoloxía, especialmente na conservación do medio ambiente, que é onde eu traballo. Entón vou presentar o meu traballo que é do desenvolvemento dunha metodoloxía para avaliar o risco de invasión de especies utilizando modelos de distribución de especies, centrándome na vespa velutina. Entón, contarvos un pouco un contexto que supoño que todos saberedes, que estamos nunha situación de emerxencia climática global. Entón, son necesarias ferramentas que permitan unha xestión óptima do medio ambiente. Dentro deste contexto de emerxencia climática, unha das grandes preocupacións é a perda de biodiversidade e o cambio da distribución das especies. E aquí onde entran en papel ferramentas predictivas como son os modelos de distribución de especies, xa que nos permitirán ver como será a distribución das especies nese contexto de cambio climático. Ademais, unha das causas principais da perda de biodiversidade son as especies invasoras, que xusto tamén xogan un papel moi importante os modelos, xa que nos permitirán predecir onde e como será o risco de invasión destas especies. Ben, a vespa velutina en Europa é bastante preocupante porque está diezmando as poboacións de polinizadores. Entón, o importante é elaborar unha estrategia de manexo que sexa eficiente. Como conseguimos eso? En primeiro lugar, cunha detención temprana da especie na área invadida. Como podemos facer esa detección temprana? Pois simplemente colocando puntos de control para previr o establecemento da especie. Tamén é óptimo identificar as localidades que son climáticamente adecuadas para o establecemento da especie. E aí onde entran en papel os modelos de distribución de especies. Que permitirá isto? Localizar de forma eficiente esos puntos de control. Agora vou contextualizar un pouco, porque imagino que non todos teremos como conceptos ecolóxicos, entón vou explicar que son esos modelos de distribución de especies. Ben, os modelos parten de presencias xeorreferenciadas. Que quere decir eso? Parten de unha coordenada exacta que determina onde a especie foi observada. Todas as coordenadas terán asociadas unha serie de variables climáticas ou outros factores abióticos que chamaremos predictores. Esta combinación de predictores e presencias permitirá caracterizar o que en ecoloxía se chama o nicho climático. Que é iso do nicho climático? Pois Hutchinson o definiu como un hipervolumen n-dimensional nun espacio abstracto, o que se denomina espacio ambiental, no que a especie poderá existir indefinidamente. Pois unha vez teñamos caracterizado ese espacio ambiental, o proxectaremos de novo o espazo xeográfico. E así conseguiremos identificar todas as localidades con condicións favorables para a especie. Isto é posible gracias á aplicación da dualidade de Hutchinson. Que é esa dualidade de Hutchinson? Pois é moi simple. Se ti tes unha coordenada, por exemplo, na costa galega, ese punto terá unha combinación climática única, unha temperatura media e unha precipitación media. Ben, ocupará un punto no espazo ambiental. En cambio, esa combinación climática de temperatura e precipitación tamén se poderá dar noutra coordenada, por exemplo, da costa siciliana. É dicir, a relación non é recíproca. Un punto no espazo xeográfico estará asociado a un único punto no espacio ambiental, pero ese punto no espacio ambiental terá asociados varios puntos no espazo xeográfico. Ben, aquí presento un pouco as fases que eu propoño na miña metodoloxía estandarizada para os modelos nas especies invasoras. Como quero introducir un pouco o uso de R, pois estos son algunhas das librerías que me son útiles en cada unha das fases. Na primeira, que é a recopilación de datos, pois utilizo librerías de repositorios de datos públicos e librerías de tratamentos de sistemas de información xeográfica. Para a caracterización do nicho, o mesmo, hai librerías aptas para a caracterización deses hipervolumes e o mesmo para a calibración e avaliación dos modelos. Dependendo un pouco do algoritmo que queramos aplicar, pois utilizaremos unha librería ou outra. Ben, inicia a metodoloxía coa recopilación de datos.
No caso da velutina, pois é unha especie moi mediática, entón, ademais das exportacións da Comisión Europea, que as ten que establecer por lei, tamén hai proxectos nacionais e internacionais, como Atlantic Positive, que é no que eu traballo, e tamén se están realizando diversas investigacións. Isto facilita moito a recopilación de datos, pero o que xoga un papel moi importante é a ciencia ciudadana, xa que nos permite recoller unha cantidad de datos que sería impensable solo tendo en conta a comunidade científica. Pero hai un inconveniente con estes datos, que están moi sucios. É por iso que tenemos que usar librerías de limpeza de datos para que eso sea fiable a hora de calibrar o noso modelo. Unha vez teñamos os datos de presencia recopilados, tenemos que seleccionar os predictores. Eu escollín Chels porque é unha base de datos climático global que funciona moi ben e ten unha resolución moi boa, pero hai outras, como pode ser WorldClim ou Corine Lancover. Unha vez seleccionemos os predictores, é importante facer un análisis de correlación e utilizar solo aquelas variables que non estén correlacionadas, diminuindo así a dimensionalidade do modelo. Estas son algunhas das librerías para o tratamento dos datos de sistemas de información xeográfica e outras para análisis de correlación de predictores. Algo que non comentei antes, cando definía os modelos, é que estes parten dunha asunción básica de equilibrio climático, é dicir, parten de que a especie vai ocupar todas as condicións climáticas que é capaz de tolerar, algo que especialmente en especies invasoras non podemos asumir, porque unha especie que acaba de chegar é que se está expandindo. Entón, unha recomendación que eu fago é caracterizar o nicho. Por qué? Así poderemos ver se realmente existe ese equilibrio climático, como se distribúe o seu nicho na área nativa e na área invadida e ver como interpretar os nosos modelos. Unha vez caracterizo o nicho, paso ao axuste do modelo. Terei que tomar unha serie de decisións como de que datos vou partir. Se solo de presencias, se presencias ou datos de fondo ou presencias e ausencias. E dependendo dos datos de partida, poderei aplicar diferentes algoritmos, cada un deles con diferentes librerías de R. Cando teña un modelo axustado, farei unha predición sobre a propia área de estudio, tendo así unha distribución potencial que me permitirá avaliar a calidade de calibración e a capacidade de discriminación do meu modelo. Algúnas das librerías que se poden usar son estas aquí. E, por último, proxectaría no espazo de estudo que a mí me interesase, tendo así a estimación do risco de invasión. E podería dar por concluído a miña metodoloxía. En cambio, a min non me gusta perder o foco de cal é o obxectivo deste traballo. E o foco era axudar os xestores a establecer uns puntos de control para o establecemento da especie e tamén xerar como unha cartografía que sexa útiles para eles e tamén para a cidadanía. Por eso me gusta engadir algunhas recomendacións para a elaboración desa cartografía. A primeira sería transformar as prediciones. Non todo o mundo é matemático, son un claro exemplo, entón non temos a facilidade a veces de interpretar certas probabilidades. Entón hai modelos como os de regresión lineal que se poden transformar ao que se chama favorabilidade, que é unha transformación das probabilidades segundo a proporción de presencias e ausencias utilizadas para o modelo, que facilita moitísimo a interpretación destes mapas. Outras opcións que son un pouco máis estéticas, pero que facilitan moito o traballo dos xestores, é combinar mapas de diferentes algoritmos, superpoñendo os máis laxos con máis restrictivos, para así decir, ted en conta que aquí hai que ter un foco de atención, pero non perdades de vista todos estes puntos que tamén son climáticamente favorables. E, por último, incorporar a capacidade de dispersión anual da especie, xa que isto aínda nos permite decir neste próximo ano, tedes que ter cuidado con estas localidades, no seguinte, nestas outras, e así consecutivamente. Así que, para resumir, pois decir que os modelos, aínda que pode parecer que non se poden aplicar en especies invasoras precisamente por esa asunción de equilibrio, se elabora unha estrategia óptima, si poden ser unha ferramenta moi útil para a xestión destas especies. E destacar un pouco que as fases que hai que ter en conta no desenvolvemento desa metodoloxía son, en primeiro lugar, a recopilación e, sobre todo, a limpeza das presencias, a selección consciente dos predictores, a selección e axuste dun ou varios algoritmos, avaliar o modelo, seleccionar unha área de precisión que sexa útil para os xestores e o mesmo co deseño da cartografía. E, por último, pois agradecer ao meu equipo e a Atlantic Positive por facer posible este proxecto e a todos vos por asistir aquí. Moitas grazas. Un comentario. ¿Cómo
validades estes modelos ou estes métodos? Fiabilidade desto que estades... Temos como dous tipos de validación. O primeiro sería a validación estadística, que validamos con diferentes índices matemáticos, dependendo un pouco. Tamén validamos igual con estudos retrospectivos, por exemplo, no caso da velutina, temos clasificados por anos esa proxección. Entón, podemos decidir calibrar o modelo dende 2007 ata 2014 e ver se está producindo a distribución de 2021 e despois tamén un pouco coa visión de biólogos e ecólogos, é dicir, ten sentido o que está dicindo este modelo ou non o ten. Temos así un pouco esas ramas de validacións. E cando limpades os datos das tareas iniciais que facedes, pode ser que en algún momento limpiades demasiado ou que vos quededes escasamente limpiando? Tamén seguimos un pouco esa mesma estrategia de facer unha limpeza puramente estadística e matemática e despois consultar con expertos e ver se eso ten sentido e validar un pouco con informacións que hai en outros artigos científicos así. En todo hai como unha doble fase, combinar as matemáticas e a estadística con a información de ecoloxía e bioloxía. Pois moitas gracias, moi interesante. Alguna pregunta ou comentar? Bueno, pois agradecemos de novo a Victoria. Gracias a vos.